E a festa, pois, é unha tradición que xa é de moi vello. Xa, co, hai quem dice que data de cinco siglos de, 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 de tradición. Consiste un baile que é unha procesión que necesítanse sobre de 25 a 30 personas para, para facela. Porque entre levar santos, levar faroles, e os danzantes, e a da Virgen, bueno, sobre unhas 20, de 25 a 30 personas. E despois, o, todas as estrofas que se fan, fanse a son dunha muñeira. Ten que ser unha muñeira que non sea ni moi rápida, ni moi lenta. Un término medio, casi sempre, cando viñan as orquestas, ou o día antes se podíamos, que viña algunha, pois xa entrenábamos unha que nos fose adaptada para preso, porque é un, non é un baile de, de unha festa de dicir ando bailando, é unha ceremonia que se lle fai á virgen e garda, garda nun, un, tipo de, de, de modelo, é un tipo de, de que non é dicir, de pois pues, estou aquí facendo casi o que quero. O que se, o que se daba un poquinho de maña para bailar, pois pues, salía mellor. E salíamos, a procesión levaba como media hora, larga porque se estaba parada. Son cinco imágenes, e eh, as, eh, por último as mozas da Virgen pois, pues, iban tamén detrás, E feieron a procesión, agora, para contar a verdade, moi ben o relato, según se facía a primeira hora, había que poñerse a distancia da santa como máis que de aquí ao foco ese, para que dera lugar a, a que os cuatro danzantes, uns foran e outros viñeran sin estar moi acurrucaos empezaban con a venia, a virgen, e despós pasaban por detrás dela e cambiabanse. O que iba o primeiro pola izquierda, despós xa pasaba pa dereita e xa iba todo o tempo a dereita. iso sempre pasaba o que levaba, o que, o, un que leva, que é o que a batuta. Pasaba pa a dereita e facían unha venia pa diante e pasaban por detrás, despós facían dúas pa diante e dúas pa atrás, despós tres pa diante e tres pa atrás, despois unhas medias voltas, en total, que ora xa hai bastantes anos que non danzo, e xa non se me acordan moitas. Pero era, non era máis que eso. Unha tradición que a moitos gustaba moito, na, na procesión xuntabase moita xente. Eh? Moita, ainda hoxe, ben ves que nas festas hoxe xente, hai pouca, porque non hai nas casas, non pode haber pa festa pero a festa da cervela viñan que fora de Imerde, viñan a, a, hasta a cinco e seis quilómetros de distancia e a máis. Viñan esa festa.